En 1988 se dicta a Lei de Costas que pon límite ás instalacións que, como ENCE, están en dominio público marítimo terrestre. Se lle dan 30 anos para que regularice a súa situación, é dicir, para que busque unha situación alternativa, un emplazamento alternativo. Pasaron os 30 anos e ENCE o que sabía era que os seus gobernos amigos lle iban a permitir continuar. Ao longo de toda a existencia de ENCE se foron modificando leis para que ENCE, digamos, se asustara á lei. Por exemplo, o Reglamento de Actividades Molestas en Saúdes Nocivas e Peligrosas non se chegou a aplicar nunca. Cando desde a Asociación pola Defensa da Ría e outros colectivos insistimos en que había que aplicala, pasado o tempo o que se fixo foi eliminar ese reglamento. Cando se denunciou que a contaminación por mercurio na ría de Pontevedra superaba a legalidade, o que se fixo foi modificar a lei para que en vez de ser 0,5 partes por millón, fora unha parte por millón. No 2013, Mariano Rajoy decidiu modificar a lei de costas. Entón, permitir que as concesións en dominio público marítimo terrestre foran prorrogadas. Porque estamos nun entorno donde a normativa ambiental é tremendamente garantista e se cumple, o proxecto autoriza, e se non hai posibilidade, é así. Ao longo de toda a existencia de ENCE se foron modificando leis para que ENCE se asustara á lei.